Bueno, Miguel, cuéntanos como has visto o partido de hoy. Bueno, pois a verdade é que estamos fastidiados, non? Creo que o equipo fixo un bo traballo, que viñamos aquí con unha idea moi clara do plan de partido que queríamos, e a verdade é que estaba saindo ben, que o equipo estaba moi xunto, moi sólido, que a eles estaba costando crearnos peligro, bueno, pois na segunda parte unha xogada que o cambia todo, desafortunada, porque, bueno, un tiro, cae o rechace a eles, a verdade é que tamén un pouquinho de mala sorte, non? E a partir de aí sí que houve uns minutos nos que nos costou pois levantarnos, saber como atacarlle ao Leganés, pero bueno, creo que traballamos, que peleamos hasta o final, e que incluso tivemos unha ocasión moi clara para empatar, e bueno, creo que hai que tratar de ver as cousas positivas, evidentemente hoxe é difícil, pero mañán pois creo que hai que reforzarse nas cousas positivas, no bo traballo que fixemos a nivel defensivo sobre todo, e seguir mellorando cousas pois para poder facer máis dano aos rivais e atacar mellor, sobre todo. E bueno, mandar un mensaje da afición a que se esforzou a apoiaros. Sí, a verdade é que agradecerlle sobre todo o apoio, non? Que ainda lonxe da casa pois un día como hoxe especial pois sentimos o seu apoio, e agradecerlle que fixese un esforzo de desplazarse aquí, non? Nada, que decirles que imos seguir traballando hasta o final, que nos vai a vida nisto, e que confíen en nós e que nos sigan apoiando, que nós tamén nos sentimos, non? E siguiente piedra en vuestro camino, el Mirandés, desde ya pensando en ese encuentro. Sí, sí, totalmente, non? Creo que hai que ter as cousas claras de que deixar pensar no próximo partido, levantarse e saber que ven un rival, que imos a visitar un rival directo, e que, bueno, hai que ir con todo para sacar os tres puntos, non?